se explica desde o descoñecemento absoluto da sanidade pública. Se nota que non a pisa moito e por eso non falou nin dos colapsos de urxencias, nin das listas de espera interminables, nin da derivación á privada, nin da ausencia de recursos en atención primaria, nin na ausencia de pediatras que existen hoxe en día en todo o sistema sanitario galego. Solamente así se explica o maltrato sanitario que Feijóo lle dispensa ao conxunto da poboación de Galicia, para non ser absolutamente inaceptable. Pero é que, ademais, das cousas que dixo, os propios datos que obran xa na propia comisión desmiten a Feijóo. E digo isto porque cando fala de fondos esquécese de dicir que en términos reais existen menos fondos hoxe que fai 10 anos, que cando fala de personal se esquece de comentar que os propios sindicatos na propia comisión dixeron que farían falta a creación de 6.000 novas plazas de personal sanitario para recuperar o nivel que teñamos antes da crise. E cando fala de medios, olvídase de falar en primeiro lugar dunha atención primaria que está absolutamente precarizada, duns PACs que están hoxe en pé de guerra por falta de recursos. Quero recordar que este mesmo fin de semana Moaña estivo sin equipo de atención sanitaria, que tuvo que recurrir a Vigo, que por outra parte quedou desasistido dun equipo profesional. Existe unha carencia absoluta de recursos, tamén se esqueceu falar do servicio de pediatría, esqueceuse de falar do servicio de hemodinámica 24 horas nas provincias de Lugo e Ourense, en definitiva, dunha ausencia estrutural de recursos. Esqueceuse de dicir, ademais, que o contrato que lle ofreceron ao personal da atención primaria e co que pretenden solucionar os problemas é un contrato que os condena a total precariedade, a eventualidade e unha sobrecarga de traballo que os leva prácticamente unhas condicións de semi-esclavitude. Ben, fronte a isto se preguntaba por que non estábamos os grupos de oposición. Pois mire, señor Feijóo, non estábamos pola mordaza que vostede e o seu grupo lle inflixiron aos grupos de oposición para poder traballar e facer o seu traballo. Feijóo vetou aos parentes da persoa falecida no PAC da Estrada. A elle parecía que non era para tanto. De feito, chegou a dicir literalmente que non era indicativo de como estaban os PACs. Pois para esa persoa falecida sí que foi indicativo. Volvemos a insistir, un aforro de 300 euros para Núñez Feijóo, que por certo despois derivan a privada, como fixeron no mes de novembro, 2 millóns de euros previstos da pública para a privada, tuveron consecuencias nefastas. E isto ten unha responsabilidade política de quen xestione que organiza mal a sanidade pública, que é Núñez Feijóo. Se preguntan por que non fomos, non fomos porque non nos deixaron traer a comisión aos responsables políticos de denegar medicamentos de hepatite C cando estaban disponibles nas farmacias e que ocasionaron o falecemento de media dúcia de persoas, segundo consta neste momento nunha investigación penal que está neste momento aberta. Se preguntan por que non vamos a esta comisión, non vamos porque se impediu acceder a esa comisión a representantes dos PACs, os puntos de atención continuada, que estaban hoxe manifestándose diante do Parlamento. E o facían diante do Parlamento porque non puderon vir á comisión porque Feijóo se amordazou. E querían contar única e exclusivamente que están fartas e fartos de contar con contratos basura para traballar, de ter aos enfermos hacinados polos pasillos, que estaban fartas e fartos de non ter tempo para ver os pacientes e poderos tratar adecuadamente. Pois ben, eso todo foi o que non podemos escoitar nesa comisión e por eso nos rexeitamos completamente as medias verdades, as mentiras dun goberno de Feijóo que maltrata a sanidade pública de todos os galegos e de todas as galegas, que fan que botemos máis tempo enfermos, que perdamos calidade existencial, calidade sanitaria e que, polo tanto, nos afasta do benestar en Galicia e nos afasta dun dereito fundamental como é o dereito á saúde. Sí, eu quería saber, pero